E contaremosles a historia de Pilar. Pilar é funcionaria, ten 66 anos e queixanse de que non a deixan ascender, Bernardo. Sí, un caso claro de idadismo que Pilar leva ante as Nacións Unidas xunto coa denuncia de outros dous funcionarios de outros puntos de España. Di que está, pois como di Bernardo, ante un caso de edadismo, é dicir, de discriminación simplemente por motivo de idade, Padín. Sí, é que hai historias que cuestionan directamente o sistema, esta é unha delas. Bo día, Rocío, bo día, Bernardo, bo día a todos que nos ven dende a casa. Máis de 30 anos traballando como funcionaria, decide opositar e cando aproba, dinlle que non pode ascender. O motivo, que ten máis de 65 anos. Curioso, porque hasta os 70 pode traballar, pero non pode promocionar. Ten sentido limitar o ascenso cando a experiencia sigue sumando? Pois non se afase o televisor, porque nuns minutiños volvemos, profundizamos e contamos de todo. Onde? Aquí, no termómetro. Efectivamente, pode traballar ata os 70, pero non promocionar, unha cuestión controvertida que abordaremos hoxe aquí no termómetro. Sí, temos todos os ingredientes pro menú perfecto. Estamos en directo, imos co... 12:14, aquí estamos de volta, de seguidimos con esa exclusiva, pero antes, un caso claro de discriminación por idade, eso afirma Pilar, unha muller a que lle prohibiron ascender, Bernardo, literalmente. Así é, Rocío. Pilar, de 66 anos, levou o seu caso ante a Organización de Nacións Unidas e xunto a ela tamén presentaron denuncia outros dous empregados públicos. Que reclaman exactamente? Pois consideran que existe un caso de idadismo laboral, é dicir, unha normativa que lles permite seguir traballando, mesmo prorrogando a súa actividade ata os 70 anos, pero que ao mesmo tempo lles impide promocionar dentro da administración por superar os 65 anos no momento da resolución. Segundo explican, prepararon oposicións, investiron tempo e cartos, pero quedaron apartados e discriminados por unha norma que cualifican de obsoleta. Hoxe, escoitamos o testemunho de Pilar, funcionaria ourensá dende 1991, que non comparte iso, que poida traballar, pero non avanzar por ter máis de 65, Padín. Sí, efectivamente, que hai historias que cuestionan directamente o sistema e esta é unha delas. Máis de 30 anos traballando como funcionaria, decide promocionar e cando aproba, dinlle que non pode ascender. É o caso de Pilar. Moi bo día, hoxe estamos con ela. Hola, bo día. Que te levou a ti a decidir promocionar logo de tantos anos traballando? Sí, pois as ganas que tiña de promocionar e ir a un corpo superior. Non quería xubilarme co mismo corpo que había empezado, no corpo auxiliar. Entonces, eso, as ganas de promocionar. De seguir. Claro, entendo que para ti supuxo moito parar e volver a estudar. Moito, porque teño dous fillos, entonces cando estaban un poquinhos a maiores decidín prepararme. Estive en varios anos hasta que acabei logrando o soño de aprobar. Como foi ese momento no que che din que aprobas? Unha alegría inmensa, é fantástico verte na lista no posto 324 de 800 e pico, pois unha alegría inmensa. Unha alegría que, por desgraza, veuse truncada. Sí, en febrero deste año, del 26, pois veuse truncada porque excluídos saímos 4 persoas. E todo foi por que no momento que teñes que no momento de nombramento cumplimos 65 anos. Entonces xa dixeron que fora. Por ter máis de 65 anos, no teu caso 66, non podías ascender, pero é curioso, porque podes traballar hasta os 70, pero non podes promocionar. Non, ademais estou en prórroga, pedín un ano de prórroga e podo traballar, pero o que te cortan é a promoción. Non podes promocionar. E despois de aprobar o corpo administrativo do Estado. Con todo o esforzo que se supón. Exactamente, moito. Ti decides levar o caso a ONU? Sí, xunto cos meus compañeiros,
seguir loitando para seguir tomando forzas. Sí. Ti que lle dirías a toda esa xente que nos Ai, está vendo? que loite. Que a pesar de que te poñan obstáculos e te digan non, xa tes 65 anos e fora, pois seguir loitando porque a xente ten iniciativa e ten ganas de seguir. Como a ti, Pilar. Moitísimas Que sigan gracias loitando. por atendernos, Ai, porque eres gracias. pura vitamina e, sobre todo, inspiración. Compañeiros, este é o testimonio de Pilar, que pese aos obstáculos, ela non se rende, ela quere seguir loitando. Sí. Pues una inspiración, gracias Rocío, gracias Pilar, sin duda ninguna, pues querer seguir aprendiendo y promocionando a calquera idade. Bueno, continuamos porque verán unha